Esto antiguamente y de siempre, por naturaleza y como comarca, corresponde más a Portugal. Como veis, para ir a España tenemos que pasar un puerto ahí, que en invierno hay veces que está 8 días cerrado, por lo menos antes estaba, nevaba y estaba, y era más difícil pero cuando hacía mal tiempo y todo eso. Sin embargo, por abajo ya echan. E claro, había máis contacto con cuesta de baixo cuando as fronteiras o permitían. Pero antiguamente a historia esta que digo, que leí un pouco aí do abade de Adal, de Bazal, que é onde está o aeropuerto ese, de aí de Braganza. Pois di que, claro, isto unhas veces era como normal, ao ser fronteira, antes de establecerse ben a unhas veces eran invadidos estes pobos polos portugueses e saqueados e tal, e outras veces eran invadidos pobos portugueses polos españoles. E andaban nestas lutas, non, uns cos outros, e viñan os condes de Braganza e tal. Se os portugueses habían feito algunha fechoría por aquí, viñan os condes de Braganza e arrasaban outros tantos pobos de Portugal. Logo viñan os de Portugal, facían outro tanto con estes de España, limítrofes. E entonces, bueno, había esas cousas e pero a xente en si, de sempre, ao ser pobos veciños, pois levábanse ben, a xente procuraba sempre levarse ben e arreglarse uns cos outros, comprar ali ganado, carne, o que fora, ou ir a vender, o que pasa para vivir uns cos outros. Toda a vida he tratado con os portugueses, pero nos entendemos, le entendo todo. Digan unha coisa, digan outra, le entendo. Sim, pois E eles nos entenden a nós. Casi todos os portugueses, pasa igual que en sim. España. Que hai sitios en España. Mira, eu minimamente vou a iso, ao norte, e aos vascos non entendo. Os vascos non entendo, sen embargo, os portugueses e os galegos, sí. Nos entendemos. E igual pasa en Portugal, van dito tamén portugueses, que hai zonas de Portugal que non os entenden, eles mesmamente non os entenden. Zonas de Portugal. E así te digo. Sí. Pero despois, os portugueses, aunque entendemos o portugués e xo toi galegos, pero nós falamos sempre o castellano. E apois temos outra cousa, que Escuta, falamos o castellano. escuta. Falamos o castellano, porque vamos á escuela, cando fomos á escuela, que chamamos a escuela, as maestras, pois elas nos ensinaban o castellano. Non era a nosa palra, non era. E nós, pois, aprendemos todo. Porque se quero agora, en vez de del, se veo aquí que viene un castellano, pero en vez de decirle Carballo, o que a fala miña daqui é Carballo, pero se falo con unha persoa que ve que é un castellano, le digo un robre, un almendro, unha higuera, ese é Carballo, almendra, a figueira, Carballo igual que en Carballo, Galicia será e a Carballo figueira, tamén. unha figueira, Claro. e todo así. Ese é unha palra que temos aquí. E unha cabra, pois non é cabra. Cabra tamén. Un hijo, nos chamamos en parla daqui, o fillo. Un fillo, igual que Portugal. Fillo. E Galicia tamén dirá fillo. O fillo. E as patatas, patata, nos dimos patata. Unha guinda, desas que pican, unha guinda. Chamamos xinxa. Xinxa. Pero despois os portugueses, pois tenen fala tal como unha naranja, que decimos nosotros unha naranja, eles dicen laranja. Entonces dá todo así que nos entendemos as cousas, todo. Ouvira, ouvira do mari, as portas da ouvira son boas de dari. E a ave canta la ouvira, ai, ouvira é coisa boa. Gracias.
tu sabrás, ou já te expliquei, foi uma ordem ministerial que veio dizendo que a Olivença era espanhola e que havia que falar a espanhola, não a portuguesa. E a raiz daí, pois isso... Isso quando é que foi? Até pois isso lá nos tempos do franquismo, como foi tão bom... Não serão vocês franquistas, não é igual. Não é igual. Como em tudo tinham que meter as ventas e nada. E tá, mira, um irmãozinho mais pequeno já lhe ensinaram a falar a espanhola. Mas a minha mãe e o meu pai diziam-me, aqui vamos a falar assim, hein, filho? Assim. E sempre falávamos à portuguesa. Mas logo já, quando saías, ainda podes falar, filho, porque é que vem e, claro. E nos dão. E como a guerra civil aqui foi tão dura e tão criminal, pois isso. É mais que o mestre lá na escola, quando, claro, era lógico, porque é que toda a gente pois, falava à portuguesa então. Enquanto havia, vinha com a regra, ah, põe lá a mano e venha aí dar-te. A próxima vez que isto, em vez de 7, lhe dou 8 ou 9. E claro, pois esse foi o motivo de que fosse perdido. Mas já muita gente da tua idade já não fala português, somente espanhol, não. Na Olivença muita gente não. É que a mim, dei-me raiva, porque é que mesmo a Remédios... E a outra que era a minha prima, Cacilda, e a Remédios está casada com o Emílio. Essas falam a portuguesa. Falam a portuguesa, mas... Mas nem sempre, não? Não. A mim dá-me raiva porque ao melhor princípio a falar com elas a portuguesa e da portuguesa princípio a espanhola. Digo, tu estás toda tonta. Estás parva. O português cá da Olivença, pois, está muito espanholizado em um sentido, hein? Que fala assim, pois, o lunes, o martes, me entende? Ou o jueves, quando é segunda-feira, terça-feira, me entende? E nessas questões está bastante. Eu acho que as palavras que foram novas, porque o português, eu não sou linguista, mas o português em Olivença, depois de 1801, ficou assim, como uma ilha, não? E então não tive a mesma evolução que o português de Portugal. É lógico. Então as palavras novas que chegaram, por exemplo, carro em português, para nós é coche, porque é uma palavra nova. E também palavras que têm que ver com as instituições ou oficiais, por exemplo, os dias da semana, já mudaram. Somente a gente maior é que conhece o segundo, até essa feira. Mas já é o lunes, o martes. Sim, é uma maneira de aportuguesar para os espanhóis. Há alguns dias, uma pessoa idosa, de 82 anos, nos entregou uma série de palavrinhas, que são talvez propriamente oliventinas, mas muitas delas têm raiz portuguesa. Eu vou comentar algumas delas, como por exemplo, feticheira, uma bruxa, furruxento, que tem rumbre, guafanhoto, é o saltamonte, paneleiro, uma pessoa pelota, perguiça, pereza, e penico, orinal. Este é o português aqui que diz aqui o senhor, é português aqui da vila. Sim, sim, sim. Se não me vá a Lisboa e não entenda metade das coisas. ¿Vos que me diades que vos des en clases de lagarteiro? Pues ya sabemos. Ya sabéis. ¿Sabéis escribirlo, por ejemplo? Sí. Sí, pero algunas palabras no, porque hay sonidos que no se pueden escribir. ¿Por ejemplo? ¿Qué sonidos no se pueden escribir? Por ejemplo, casa. ¿Cómo escribes esa? Puedes escribir, pero casa no se puede escribir. No me gusta criticar a nadie, pero Ray. Que siguen empeñando que este portugués y siguen empeñando que se escriba NH y LH. Me parece muy bien, estamos en un país libre, pero razonamiento no tiene ningún. Sé que no hay razonamiento.
tanto a gramática e a ortografía han cambiado durante o siglo, e unha lengua, sea escrita, sea oral, que non sirva para entenderse, non sirve para nada. De maneira que se quedamos de acordo en poñer elgi e poñer eñi, pois se pon. Pero era bo que todo o fideramos igual. Non va, os portugueses, desde logo, non van a quitar a NH e te ponen España en toda a fronteira con a NH. Pois fain, ben, non vamos a dizer que poñan eñi. Pero entre todos os que son de o tronco galaico antigo, pois podíamos moi ben, que, pero na mesma Galicia, já dito, hai xente que está de acordo con a normativa e hai xente que non. Pois aquí que pasaría? Pois son tres lugares. Nos dizemos, iso é unha costa abaixo, e en Arrella dicen iso é unha costa abaixo, e en Valverde dicen iso é unha costa abaixo, con a jota castellana. Que letra poñemos? Que? E como conjuntábamos isto? Eu que sí sé que se opoño en mañego, un valverdeiro entende o que digo, e un lagarteiro tamén. Pero se escribo en lagarteiro e poño costa abaixo, le gusta, e se poño costa abaixo, e já está escribindo en mañego. Fijeu, e son tres lugaritos de Chichinabo. Para que veas como é a cousa. O portugués aquí somente, até agora, que agora já estamos a dar clase de portugués nas escolas e tal, mas até agora o portugués daqui somente será falado. Escrito non, porque a maioria da xente que fala portugués era xente que non tiña posibilidade de ir á escola, que eran analfabetos e por eso foi evolucionando a lingua portuguesa, foi evolucionando. No momento que comeza a escola, já non se escreve tampouco portugués, aunque já... aprenden já a ler e a escrever, mas já non é en portugués, já é en español. Por tanto, aquí o portugués que existe é só de falar. Herrera de Alcántara é un povo moito máis antigo. Já na Edad Media já existía Ferrera. Cedillo non existía, isto era todo monte, e era unha terra que pertenecía á encomienda de Herrera. Entón, en Herrera falan un portugués, mas é un portugués moito parecido al de la zona de Galicia, a zona vosa, o portugués é moito parecido a la zona vosa, que é tamén moito parecido a esta lingua que aquí que chamamos do Valle de Xálima, que son os cuatro povos, San Martín de Trebejo, os cuatro povos que hai. Herrera é un portugués que leva unha evolución de entonces para cá, mas quedou moito máis estancado e é un portugués moito máis antigo. A forma de palrar, porque dice falar, aquí é palrar, a forma de palrar de a frontera con Portugal, desde Galicia, é a mesma. Aí toda a fronteira, toda, bueno, vamos a Guarda, vamos a Coimbra, vamos a Santiago de Compostela, que já estive, isso tudo, que já corri, falava portugués. Os galegos também falavam portugués, mais que o espanhol, porque os galegos logo se conhecem.